Ti vives solo ali. Ah, eu sí. Vives ali. Ti dedicaches toda a vida a ser labrego e albanel, a construcción. De 50 anos empecé a construcción. Bueno, entón ti agora te levantas na tua casa. Mañá, agora que me cae ben, desde Ahora que lle peta, é que ti tamén todo me queres gusta, saber. me gusta. as 9 normalmente. As 9 normalmente. E logo poste a camiñar. A camiñar 5 kilómetros a Friol. 5 kilómetros. Sí, A Friol. a Friol. E despois volver outros 5. Claro. E volver outros 5. Volver outros 5. O sea que camiñas 10 kilómetros. 10 na mañá. 10 kilómetros. A mañá levo 2 anos andando todos os días a Friol. E tes agora xa cumpriches os 99. Sí, xa. Vas camiño dos 100. A setembro. En setembro 100 anos. Bueno, entón xa tes máis de... xa casi tes 100. E a semana pasada montaches un andamio, Sí. pero montache ti solo. Sí, é só, lelo. 5 metros. 5 metros. E subicho o tellado. O tellado é lousei, non? É lousei un trozo. Pero ti solo. Solo. Pero como faz esas cousas con... Pero eu fago igual que cando tiña 20 anos, igual. Arrea.